O Concello de Boiro delegará os procesos de selección de policías locais na Axencia Galega de Seguridade. A corporación aprobou a proposta do Executivo cos votos a favor de ICE Boiro e a abstención do resto dos grupos. Entenden dende o Goberno local que este procedemento axiliza os procesos de selección dos axentes e garante a súa total transparencia. Non lle costa nada ao Concello, non ten ningún tipo de carga económica. Bueno, co persoal co que estamos contando no Concello, que é sabido que non nos sobra por ninguna parte, pois entendemos que é mellor que o fagan eles, que é incluso máis plural, si cabe. Aínda que non se opoñen á medida, o BNG e ICE Boiro destacan que delegar estes procedementos na Axencia Galega suporá unha perda de competencias para o Concello. Sempre estamos dicindo que os concellos que cada vez teñen menos autonomía, que se está baleirando de competencias, e entendemos que esta é unha forma precisamente deso, de baleirar de competencias o Concello. As propias leis van recortando a autonomía local, pero bueno, se está así a lei, non podemos quedar sin policía, entonces non vou a absterme nin votar que non, vou votar que sí, por unha cuestión de necesidade. Os motivos que levan a PP e Ciudadanos a absterse son distintos. Yo solo pensaba que eso se hacía para garantizar la libre concurrencia de la gente y no fuera dirigida a la oposición, que era por lo que nos gustaba a nosotros, con lo cual nos vamos a abstener. Interesa que exista un informe de Secretaría con respecto ás necesidades que o corpo ten. Por lo tanto, como non temos conocimento nin información ao respecto da necesidade da convocatoria, non se nos foi comunicado e, por lo tanto, vámonos a abster tamén. No que si coinciden todos en a necesidade de aumentar o cadro de persoal da policía, posto que na actualidade non se cubriron xubilacións e o número de axentes é insuficiente. Neste punto, Boiro Novo pide que se axilice tamén a cobertura de prazas vacantes noutros departamentos. Que se axilice a cobertura daquelas plazas que están en estes momentos vacantes e aquelas necesidades que son importantes para o noso Concello.